todas, hola a todos, benvidas e benvidos a un novo capítulo. E mañá o cumpleanos de Adrián. Genial. Pues nada, aquí estamos. Aquí está Adelaida facendo os seus bordados. Xa rompeu outra vez un rollo, Dios mío. Que pesadez, Veña, vai non reparar, anda, Anne, fai algo. E nada, pois é ver como vai proseguindo a vida por estes lares. E ver se o Orox non me está tan xa non dá tantos fallos como a última vez, porque a verdade non para de dar. Mi madre, que lle pasa a este? A ver, usa, date un baño, come. A ver, veña, contolle un conto, veña, vale. Bueno, está claro que entre ela e Daniel non vai haber ningún tipo de... Outra vez. Mi madre, de verdad. Bueno, pues nada, veña, ala. Claro, que comprainas todas á vez. Claro, entón non me vai a ver que me incube... Huevo eclosionable, canto queda para que eclosione? 22 horas, bueno, vale. E agora canto queda? Un gallo, pois temos que comprar... A ver, veña. Pero podíamos facer que... Daniel fora ferreiro e vender así cousiñas... Olha aquí. Blacksmithing, que eu tiña aquí de blacksmithing. Ou debería ter. Non pode ser ferreiro, pois carpinteiro. A ver, deixa-me poñer aquí. Bueno, pois carpinteiro, quero dicir, non pasa nada. A ver. Podo poñela aquí. Non hai outro color. Mais... Así. Pois carpinteiro, non? A ver. Non, xa estamos en 5000 e xa la vai. A ver. Fabricar escultura, bloque de cuchillos. Veña. A ver, canto... Bo. Canto costa isto? 10. Bueno. Pois escultura de caballo, veña. O pitiño! Adrián! Vos eclosionables, colle un. Pois pon o que sea... Incubar. Así xa non temos que andar... comprando. A ver, cando é a seguinte feira? Isto que é feira da juventud.
E a feira de Finchwick xa foi. Bueno, non pasa nada. Pero onde están? Ai, de verdade, vai xogo de... Por que xogo este xogo? A ver, alguén me explica? Porque xa gastei como, non sei, 60 euros e non consegui nada. Bueno, a ver, pois imos mirar Adrián, se sobrevive. Vale, Adrián pasa a ser adolescente. Entón, bueno, se saca un 7, morre. A ver, non lle dei a nada. Eu repito, sempre vos digo que eu non fago trampas, porque se fixera trampas non morría nin a mitad de xente que morreu. Pero bueno, a ver. Vale, bien. Pois son 28 días. Vale, vale, pois a ver. Voulle facer eso de que medre e a ver con que roupa me sale. Cambiar edad. A adolescencia. Perfeccionista e activo. Vale. E aspiración. E adolescencia que hai? Llama del drama, cumplir metas, admirado. Veña, o de pesca, que se dá ben. Pa, e estes pelos que me trae? Ai, mi madre. Adolescente total, Veña, vamos a facer o cambio de look porque isto... Vamos. Pois teñen que empezar a buscar todos parexa, bueno. Nada, hai que ir ao mercado ese, a ver dos animales, a ver se encontramos alguén. Bueno, pois aquí está co seu novo look. Ei, onde vas? No! E pois non sei un pouco máis diferente en inverno porque senón non hai... Que non hai cosas para o frío medievales, non do encontrado. Que realmente dá igual porque, sabes, poñes o que lle poñas, con tal de que lle poñas como vestuario de inverno, ainda que se de manga corta, é igual. Bueno, xa estamos ao día seguinte. É o cumpleanos de Carlos e creo que vou facer o truquillo da tarta para facer así porque me niego a estar 4 días aí esperando. Vale, pois ti vas facer unha tarta. E deixámonos de chorradas. Bueno, como vendín o mel, quedámonos sin mel. E as abellas só non dan mel porque están bueno, invernando. Invernando. Vale, veña. Ayudas a por las velas. A Carlos. Ah, espera. Chupar las velas sí, pero ¿sobrevive o no sobrevive? Vale, pasa de infante a toddler. Vale, a primeira infancia. Entón, se quita un 4, un 8 ou un 12, morre. Vale, a ver. Vale. Bien. Vale, podes explicar por que ahora non medra? Que de verdad non entendo. Vale. Puf. Xa non sei. A ver.
Apegado. Estos infantes tímidos evitan que los sims que no son miembros de su unidad doméstica evitan a los sims que no son miembros de su unidad doméstica y se ponen tristes cuando estos los dejan. Mejoran sus habilidades cuando les enseñan y se recuperan más rápido de los estados de humor negativos cuando los consuelan. Vale. Ahora que son moitos, farían falta 2 baños, polo menos. É que se poño un arriba... E por que isto non ten teito? Se lle puxen teito. Ai, Dios mío. Ti vas ir coller auga e máis... Coller auga, que fai? Oi, ou vai pescar? Podes ir a pescar tamén. Parece ser que non fai falta coller auga. Bueno, xa lle puxen tamén aquí a Carlos bueno, roupa máis tal. Vais ir ti onde as abellas, porque senón se van a enfadar e a ver que pasa. Bueno, se oído ruido que hai fogos artificiales. De feito vou cotillar. Óense, pero desde a miña casa non se ven. Entón cerrei a ventana. Están agitadas. Pero por qué? É que claro, non hai que darlles de comer nin nada. Solo porque lles faga compañía. En fin. Pódense recoller ou... Vale, por recoger cosechas e coger agua. Bueno, pois xa estamos no seguinte ano, 1323. O tempo boa, eso está claro. E nada, pois aquí andamos. Chovei así un pouco fora de cámara, porque tamén me iba así un pouco lento, para variar. E non quería que... Bueno, non quería que se me fastidiara ou algo, eu que sei. E perder outra vez o que tiña guardado ou tal, porque, bueno, en fin. Xa me leva pasando varias veces e non me mola, obviamente. Parece que aquí Daniel fixo unha amiga. Bueno, parece que sí que están así medio de ligoteo. Non sabemos como acabará isto. Pero bueno, xa ten edad para marchar da casa e empezar a ter bebés. Perceived as basic looking. Como se ti foras moi guapo. Pois aquí estamos na feria esta de Finchwick. Pero onde están as cousas? Mira aquí. Que se pode... Que é isto? Vale, isto... Ui, no tengo una vaca en mi inventario. Non sei se podremos comprar algo.
Bueno, pois a mellor podemos tomar algo aquí. Non sei, a ver, sentarse en grupo. Pero non fixemos grupo, a ver. Aquí en grupo. Por aquí máis adolescentes ou algo. Ah, mira, aquí podemos comprar flores, non? Ah, mira. Ah, mira, aquí hai máis xente, vale. Había por aquí máis xente, máis adolescentes. Entón, este está participando na feria, non sei ben o que vai facer, a ver si... Bueno, si... fan algo. E vou poñer aquí a esta xente en conversación. Alcaldesa do pueblo. Que? Bueno, non sei que está pasando aquí. Pero bueno, vamos poñer aquí eso que falen. Ah, mira con esta boina. Si, dille que moi ben que participe na feria. E esas cousas. Bueno, pois aquí están todos de volta, xa non está glitcheado. E que ao final, o sea, claro, que se me quedaron glitcheados, que isto non o vistedes porque... bueno, en fin. O sea, claro, como eles que estaban bordando e tal... Pero... Mire, este fixo 3 bordados. Pero estaban como todos aquí así e non... E non estaban facendo nada realmente, sabes? E en plan, mira, aquí hai máis bordados. Bueno, mira, vamos vender porque son uns cartiños. Claro, porque isto empezou a baixar. E en plan, o sea, non estou vendo nada. Non sei que están facendo. Pero bueno. Pero ir á festa desa de Finchwick, que é unha festa un pouco cutre, debo dicir. Tal, pois xa se puxo todo outra vez no seu sitio. Porque non eres el favorito, pois estás triste. Pero, ¿por qué no puede ser Carlos el favorito? ¿He hecho algo malo? Sí, ser un pesado, que se queixe por non ser o favorito. Estou pensando que ao mellor o baño non ten luz. Espera. Sí, pero como se non tuvera. Vou poñer unha destas. E o baño de arriba ten luz? Nope. Podo poñer unha destas ou non colle? Bueno, vai coller. Me desexa un truco. Sempre colle todo. Sí que a verdad que queda un pouco xusto, pero bueno. Claro que se o puño máis grande non vai... non vai coller. E se puño estas dúas camas máis cerca, en plan, así e así, poden entrar igual, non? Ui. Bueno, fingimos que eso que non pasou. A ver. Pero igualmente non... Non, é igual, nada. Vou poñer outro luz aquí a estes. E así. Para facer así un... Ui. Un pouco máis pequeno. Como que non quera cousa, pero creo que...
Bueno, é igual. Así vai. E creo que para o tema de ver quen dos tres, porque temos a Daniel, a Adelaida e a Adrián. Entón, para ver quen dos tres se vai antes da casa. Adelaida, que faz? Vai ao baño, veña. Que está facendo? Vale, e... Pois vou tirar, como son tres, un dado de 6. Por exemplo, se sale 1 e 2, Dani. Sale 3, 4, Adelaida. E se sale 5, 6, Adrián. E máis, lo vou a hacer agora. Pois aquí temos o dado de 5. Se levo así. E vou rolear, a ver. Recordamos, 1 e 2, Daniel. 3, 4, Adelaida. E 5, 6, Adrián. Adelaida. Vale. Ai, jo, a miña pequeniña, Dios, como se parece a súa nai, Se levo 4, así que tocalle a Adelaida. Entón imos intentar, pois, bueno, que avance a súa relación co rapaces se conoceu na feira. Podemos ir ata Finchwick, podemos ir comprar, en plan, ai, non sabía que ibas a estar por aquí. Así, supoño que así como se ligaba na Idade Media. Ui, limpiar gallinero. E estuve mirando os meus mods e creo que xa encontrei, de feito, deixame mirar que non me acordou antes. Vou quitar isto daqui, ao mellor collo outro de mel. Pero bueno, se se vai ir a Adelaida, bueno, pode ser o seu... Oi, isto sí, o seu regalo de bodas. Pero bueno, ahora tamén o podemos facer máis pequeno porque xa non está posta aí a cociña esa, entón... Mira. Hasta ganamos uns cartiños máis. Eu puxen... Tiña que poñer aí máis tellado. Non, está todo ben, verdad? Vale. Que estaba pensando eu? Vale. Creo que xa conseguín o de blacksmithing. Deixa mirar. Mira, aquí está, blacksmithing station. A cuestión é que, bueno, podo probar a ver se funciona mellor que isto. Bueno, deixo aquí no inventario. Pero claro, sería mellor que fora rollo en plan, vou ao taller, sabes? En plan de, vou traballar. Isto que é? Ballena Benita. Non sei. Bueno. Tamén mo penso. A ver que fago. Pero, bueno, domingo 6 da mañá, bueno. Dentro dun pouco pode ir a Adelaida a Finchwick. Aí a... Bueno, Finchwick ven sendo como o pueblo. Sería como o pueblo que está cerca. Mira, huevos eclosionables 2. Pois espera, vas poñer aí para eclosionar, valga a redundancia. Pois eso, dentro dun pouco pode ir a Adelaida á tienda e ver se se encontra co rapaciño este. Oi. E que lle pasa a este? Ten fame. Bueno, claro. Pois vai comer, que tes aquí para comer,
Sírvete unha ración, veña. Bueno, pois ahora que recolleu o mel e todo, a nosa Adelaida... Ui, que lle pasou a este? Pois vai dormir, tan cansado estás. Vai ir a Finchwick. Bueno, pois aquí estaba Adelaida mirando frutiñas cando apareceu Juan. Entón, pois, bueno, imos charlar un poquinho con el. Bueno, e ver tamén si... Oh, que sin máis irresistible. Espera. Adelaida está pilladísima por Juan. Bueno, isto vai mellor do que esperaba. Agora hai que ver se Juan está pilladísimo por ela. A ver, pregúntale como ha ido el día. Que bueno, parece que vai ben, pero eu non quero poñerme tampouco. Que soplo de aire fresco. Parece que Adelaida acaba de trabar amistad con una persona entusiasta de la naturaleza. A las personas de este tipo les apasiona el mundo natural en el que viven, lo que puede convertirlas en súper divertidas para quedar, sobre todo en exteriores. Sí que le gusta. Ah, creo que sí. Vale. Bueno, pero non te vayas ahora. Expresar admiración. A ver, este tipo que foi aí, ¿te quieres pirar? Que estrés. A ver. Tener conversación profunda. No charles con Raúl, charla con el que te gusta. Pues aquí estamos de volta despois de que... Bueno, parece que nos gustamos. Pero... A ver que pon aquí. Compatibilidad... Uy. Abrir perfil. Amigo, los amigos siempre están ahí para ofrecerte una palabra amable. Vecino, compatibilidad buena. Perceived as attractive. Sentimientos de Adelaida Juan, interés romántico. Vamos a ver a que invitarlo a casa o algo. A ver si... Porque, a ver, non quedou moi claro si, o sea, él estaba romántico, pero claro, estaba aí o Raúl ese a molestar. Si non é que non faga nada, tío. A ver. Pois aquí están os nosos tortolitos. Viñan aquí a unha parte un pouco máis apartada da casa. Aquí está a casa, pois onde está así o río. E están así, pois charlando un pouco. Non outro día despois de terse visto na tienda. E a ver, bueno, amistad teñen moita. Vou facer aí usar frase de ligoteo, esas cosas. A ver si hai opciones. Anda, bueno, él está moi coqueto. Pues a ver, pues... Hai que... no sé. Barrita rosa. Vale, pues veña. A ver si consigo que se den su primer beso. Bueno, pues parece que... Y se pira. Bueno, pues nada. Pero enterámonos de que vive no pueblo que está cerca nosa. Entón, por moito que corras, Juan Suárez te tengo calado. Pero claro, xa nos vivimos aquí e o pueblo está aquí, resulta que somos veciños. Pero bueno, xa volverá. Bueno, eu creo que... Eu creo que por ahora imos ben. Bueno, pois xa podemos acabar aquí este capítulo con un romance prometedor. Que pasou? Interés romántico cerca. Gustarle a alguén que está cerca. A veces, cuando a alguén le gusta a outra persona, as inseguridades afloran.
Pois sí. Pero bueno, pois nada, imos deixar aquí este capítulo con Adelaida nunha próxima relación e vémonos no seguinte. Chao.